Bueno, realmente sorprende que o Partido Socialista, concretamente o Partido Socialista de Galicia, saia na súa defensa. Quen sale hoxe na defensa do señor Zapatero ou é que forma parte da trama de corrupción ou é que renunciou a defender os estándares democráticos que se lle exixen a un gobernante. Zapatero foi unha peza imprescindible para que Pedro Sánchez hoxe sexa presidente do Goberno de España. Zapatero hoxe non estaría imputado si Pedro Sánchez non puxera ao seu servizo o Goberno de España. E, por tanto, creo que urxe canto antes que os cidadáns falen e decidan o futuro de España. Entón, cree que é momento de presentar unha moción de censura? Creo que é momento de que falen os cidadáns, porque, mire, Pedro Sánchez chegou ao goberno enriba dunha moción de censura que defendeu o señor Ábalos no Congreso dos Deputados falando de corrupción e que non se podía consentir a corrupción neste país. O señor Ábalos hoxe está en prisión. Despois do señor Ábalos quedou o señor Cerdán a cargo do Partido Socialista. O señor Cerdán tamén estuvo en prisión e agora está en liberdade provisional. Todo o entorno do señor Pedro Sánchez forma parte de diferentes tramas de corrupción neste país. Creo que estamos asistindo á degradación máxima do Estado de Dereito, a degradación máxima dun Estado. Está podrido e, por tanto, ante a podredumbre, o único que procede agora mesmo é abrir as ventáns, que entre aire fresco e que os cidadáns decidan que tipo de goberno queren que lles represente ao frente das institucións.